nova Galaxy Tab que presentaba onte Samsung, é unha tablet de 10,9 pulgadas. We cannot display, we cannot show the function of books, so Vai moi fluida. Podemos ver algunhas das características de Nikon como os widgets. Este é o mail. Podemos ver todas as aplicacións. O navegador. A ver se nos deixa abrir mañana. You might not be able to connect to the internet because a lot of people are trying to use it. Ok. Dinos que no podemos conectar porque está sobresaturado. Aquí podemos ver o novo Gmail adaptado ás tablets. La verdade é que é super cómodo, está moi ben. O reproductor de música. Temos aquí as características por artista, por álbum, as cancións. Ui, parece que abrín unha. Como os digo, vai moi fluido. A cámara de 8 megapíxeles. Aquí temos as características. Podemos ter diferentes configuracións para as fotos. Pesa apenas 600 gramos. Bueno, gustanos moito.